E hoxe toca falar con Mestura, pouquiño antes de que nos vayamos, pois, o que poda, haberá quen non, pero vamos a ter 2 días festivos por aí, e os de Culleredo temos o luns de Pascua, que volvo de decir, que moita xente aínda non o cree, temos un festivo máis o vindeiro luns, o 6 de abril. Pero, pois falamos de aprender, e de aprender un novo idioma, de ir a clases para aprender pois un idioma como pode ser para a xente que ven aquí a Culleredo ou a Galicia, pois o galego, por exemplo. Imos a falar cunha persoa que, bueno, pois ten moita experiencia no de axudar a superar esas barreiras, como é Miguel Fernández, que é educador de Mestura, e nos vai falar dun programa que se chama O Teu Novo País, que precisamente busca eliminar esa primeira barreira que a veces é un muro alto que está na linguaxe, nos idiomas. Que tal, Miguel? Moi bo día. Hola, boas tardes, Fran. Gracias por atender a chamada de Radio Culleredo. Miguel, que a quen vostedes coñecen, non é a primeira vez que interven en Radio Culleredo. Miguel, que é isto de O Teu Novo País? Non sei se o dixen ben na introducción. Digamos, Sí. Se trata de eliminar barreiras, neste caso idiomáticas, de linguaxe, non? Correcto, sí. É un programa que se chama O Teu Novo País, como ben dixeches, que está financiado pola Xunta de Galicia e polos fondos europeos, pola Unión Europea, e, basicamente é un programa no que o objetivo que temos é pois levar a cabo unha serie de clases, unha serie de formacións onde as persoas consigan habilidades, consigan, unha segunda lingua na que eles podan verse, como dicilo, que podan verse plasmados e que podan utilizala no seu día a día, que podan sociabilizar moito máis e ter unha vida cotiá aquí dentro de Galicia. A que non lo imaginamos porque non estamos nesa tesitura, non, de cambiar de lugar de residencia. Realmente ti que estás coa xente, non, que asiste ás clases e a este programa, realmente ás veces esa barreira pode ser moi alta. Eu falaba de que a barreira pode ser fácil de saltar ou ás veces converterse nun muro alto, non? Sí, correcto. Moitas veces ata a propia aprendizaxe das propias persoas é moi complicado polo nivel educativo que poden traer dende os seus países. Entón, o chegar a ter as ferramentas para poder aprender esta lingua, pois aquí en Galicia moitas veces mellora, exponencialmente, moito a súa calidade de vida. Vos que ensinades, neste caso, as clases son, supoño, non sei se de galego, tamén castelán, cales son os idiomas que se imparten? Nós, principalmente, galego e castelán. Estamos repartidos, por diferentes zonas, como pode ser Culleredo ou Ordes, nas que eu estou dando as clases actualmente, e é aí onde estamos tratando de traballar e de chegar máis a xente. Imagino que haberá tamén dentro dos usuarios e usuarias, claro, xente de diversas procedencias, e haberá algúns que o mellor teñen máis facilidade porque a súa lingua original o mellor pois ten orixe latina e o mellor lle é máis fácil, pero supoño que non todo o mundo terá a mesma facilidade para aprender o galego ou o castelán, non? Claro, nós, como mestura do que se trata, atendemos a persoas migrantes, non? Entón, sí que é verdade que as persoas que son de Sudamérica, que son latinos como tal, pois veñen máis enfocados cara a aprender o galego, non? Outras persoas, pois de diferentes países, como pode ser Europa do Oeste ou de África, ou incluso que temos moita xente de Brasil, veñen máis destinados para aprender o castelán. E veñen con un poquinho de medo. A mí, por exemplo, se me dis que teño que aprender xaponés ou alemán, como que me dan un poquinho máis de reparo, no sentido que me parece que vai ser máis difícil, non? E non sei se moita xente cando chega con moito medo de non ser capaz ou de pensar que non vai ser capaz de aprender. Eles principalmente o medo que teñen, máis que a non aprender, máis que a non ser capaces de, teñen medo a errar, que a hora de falar o estén falando mal, entón non lles vayan a entender. Entón ese propio medo fai que eles non queran chegar a falar nun inicio. Entón quedanse máis calados, pero un pouco eso, con actividades pois de comprensión oral, de comprensión auditiva, de ditados, de repetición, un pouco imos tratando de quitar ese nerviosismo, quitar ese medo a falar e que comecen a falar, sen medo, a equivocarse, a aprender deses erros e despois a mellorar.
Como está a ser o programa? O programa, ademais, bueno, pues dura uns meses, non? Creo que hai varias convocatorias. Estades, creo que a rematar agora a convocatoria actual, non? O turno ou a quenda, non sei se dicilo así, actual. Sí, nós o que temos é unha planificación, unha programación bimensual, na que, por exemplo, agora estamos no programa de marzo e abril. Entón, nós o que facemos é, primeiro, abrimos as prazas cara a marzo, cando rematamos a anterior convocatoria, non? Remata unha convocatoria, damos ese pequeno prazo de inscripción, segundo a xente se incorpora, pechamos aos 15 días. Unha vez comezamos con este programa, a xente pode quedar en lista de espera para incorporarse cara a seguinte convocatoria. Vale, entón estás rematando unha, cando sería a seguinte, entón? Para que A quede seguinte claro. sería en maio. En maio. Neste momento, se por exemplo son usuarias de Mestura, poderían ir informándose, poderían preguntar, poderían ir pensando en apuntarse? Correcto, eles poderían chamar ao número de teléfono de Mestura, aquí quedarían derivadas para a formación e despois pois serían chamadas para comezar a propia formación a principios de maio. E Miguel, que tipo de conceptos? Imagino que evidentemente conceptos básicos, porque cando un chega e quere facerse entender, chega a un lugar no que o idioma é diferente do seu propio, claro, se busca, non digo que un grao aí en sacar unha licenciatura en castelán ou en galego, pero si se vai un poquinho ao práctico, que tipo de expresións ou que tipo, en que incidides máis a hora de que a persoa se poda defender en falar galego ou castelán? Pois mira, nunha primeira clase eu sempre é importante un pouco avaliar inicialmente o nivel que ten esta persona, a súa capacidade de comprensión, o seu nivel educativo, etc. Despois, a partir de aí, sempre tratamos de explicar as primeiras expresións a modo de saúdos, despedidas, preocuparse por alguén, saber responder a esa preocupación. Despois, pois, frases habituais que podemos empregar pois dentro dun restaurante, dentro dunha cafetería, a hora de facer a compra, en calqueira establecemento no que, bueno, pois podamos acudir habitualmente e precisemos de algunha serie de frases, polo menos, para inicialmente poder ter unha pequena conversa. E despois, a partir de aí, pois sí que é verdade que tratamos de afinar un pouco máis gramaticalmente ou a hora eso de falar bueno, pois, por exemplo, esas pequenas expresións que poden ter das súas propias linguas que ás veces lles costan un pouco máis de quitar. E normalmente os resultados son satisfactorios, non? Sí, ademais, bueno, en galego neste caso, ou en castelán tamén o chegamos a facer, pois preparamos diferentes probas. Por exemplo, en galego sabemos preparar a do Celga 1, neste caso. No castelán, pois tratamos tamén de preparar o DLA A2 para que a xente poda ir e tamén poda ter o seu certificado de lingua castelá e de lingua galega. Bueno, non te preguntei así o perfil que tendes a xente que chega, supoño que todos, é dicir, tanto os xoves como maiores, non? Ou non, ou hai máis dificultade ao mellor os que xa somos maiores. Eu falo de que, por exemplo, teño fenda digital, me custa moito adaptarme ás novas tecnoloxías, non sei se o idioma lles custa máis aos máis novos ou tamén os maiores teñen o mellor máis capacidade de máis determinación para aprender. Hai un perfil así determinado ou non? Eu creo que por idade non tanto. Sí que é verdade que os xoves, non, os dende 18 anos ata máis ou menos os 30, pois sí que é verdade que a súa capacidade de comprensión é bastante máis alta, non? Ao final son máis novos. Pero sí que é verdade que de 30 anos en adelante, ata os 60 e incluso ata os 70 temos algunha coutra alumna, pois seguen aprendendo, vamos, moitas veces ata incluso ensinando elas mismas ou eles mesmos a outros alumnos. E este tipo de cursos se complementan, ou é dicir, cada vez que hai unha convocatoria hai grupos como de perfeccionamento ou se volve a parte básica ou son, digamos, de acceso para todos os usuarios? Como funciona? Nós dentro das clases, pois ao final comezamos cun grupo, ese grupo vaise formando, vai avanzando. Cando volvemos a abrir convocatoria, ou as persoas que entran novas, faiselles pois eso, unha pequena avaliación.
se poden incorporarse co nivel do grupo que xa está formado, ben, e se non, pois adaptamos o material para que eles mesmos poidan ir dende o principio, que traten de avanzar e que traten de coller a outro grupo para poder xa estar máis xuntos. E hai xente que repite, non porque lle vaya mal, sino porque mellor necesita máis ou quere perfeccionar. Hai xente que repite, se pode repetir, se pode participar en máis convocatorias, Miguel? Sí, por suposto, podes participar nas convocatorias que queiras, non? Pero, sí que é verdade que ata certo punto no que se ti xa tes un desenvolvemento pois apto e és unha persoa xa que independentemente podes desenvolverte no castelán, pois moitas veces sí que recomendamos eso, xa que poidan abandonar o grupo, xa que, xa son autosuficientes, xa coñecen ben o idioma e non lles faría falta máis clase. En cambio, se tamén eles mesmos piden pois avanzar un nivel máis, como decías ti antes da licenciatura, pois eles piden dar un pasiño máis adiante, sí que buscamos materiais e tratamos de ensinarlles dunha maneira máis avanzada, non? Sería necesario mellor que animáramos a algunha outra persoa que supere esa barreira de un poquinho do pudor ou eso que dicíamos antes, o mellor non sei se serei capaz, se me vai ser moi difícil. A esa persoa que lle diría o profe? Que non teña medo, que se atreva, que vaya a clase, que fale coa xente pola rúa, que busque, persoas coas que ter unha relación aquí en España, en Galicia concretamente, non? E que fale moito, que fale, que escoite, que vexa as series en galego, que vexa as series en castelán, que poña radio, que se movilice, que se mova e que busque a lingua, que non a lingua lle teña que buscar a él ou a ela, non? Que busque a lingua e que busque onde coñecer esa lingua. Pois Miguel Fernández, educador de Mestura e responsable deste, o teu país, o teu novo país. O teu novo país. Bueno, pois esta oportunidade para que moita xente que ten esa barreira do idioma o poda superar con axuda, como sempre, de Mestura. Miguel, un placer, moitísimas gracias por atendernos hoxe. Gracias. Moitas gracias a ti, Fran.